A aula matinal é un servizo esencial recoñecido en moitísimos concellos galegos e o noso non pode ser menos. Non hai excusas para ignorar un acordo plenario que conta co respaldo do orzamento e é legal, a non ser que solamente para certas cousas. Non hai risco financeiro, non hai duplicidade coa Xunta e os concellos teñen competencias en conciliación. O informe do secretario non pode ser unha barreira para cumprir co compromiso adquirido coa cidadanía. Se o goberno municipal persiste nesta negativa, estará demostrando que é unha decisión política, non xurídica. O noso deber é defender os acordos democráticos e garantir os recursos aprobados que se destinen para elo que foron consignados. O orzamento do 2025, que é o prorrogado do ano 2024, conta con orzamento para a aula matinal e conta con orzamento para os comedores. A conciliación non pode ser un luxo, é un dereito. Por iso exiximos a execución inmediata da aula matinal, o cumprimento do acordo plenario e, polo ben das familias do noso municipio, aprobar esta moción por unanimidade.